Moi boa xente, máis unha vez. Este vídeo que vou facer agora mesmo vai tratar sobre o reintegracionismo e, máis especificamente, artigos xornalísticos que están a tratar o tema do reintegracionismo e vou comezar agora mesmo con un artigo que se chama El gallego normativo, un producto de difícil venta, e cuxa autoría é de Rafael Ferro Vázquez. Ben, en El Correo Gallego está este artigo. Vou deixar a ligazón na parte inferior. Vou comentar o que me parece este artigo e que é o que entendo deste artigo. Vale. Entón eu fixen aquí un esquema, un pequeno esquema, en que vou marcando os puntos que me parecen máis relevantes ou interesantes para serem comentados. Non me apetece ler este artigo, xa non é polo tamaño que ten, nin porque está en castellano, senón porque tampouco é algo de interese de ninguén que eu me poña a ler artigos. Entón, deixo a ligazón aí embaixo para que cualquier persoa poida ler e poida tirar as súas propias conclusións ao respecto. Ben, este artigo comeza falando da má situación do galego, da súa má saúde, algo que sabemos todos, por situacións de sustitución lingüística, basicamente, que xa temos comentado noutros vídeos, e entón fala de certos estudos que, con esas estatísticas tan más, darían a pensar, que estamos nunha situación bastante complicada para manter viva a lingua galega dentro da Galiza. Ben, dito isto, o señor entitula El gallego normativo, un producto de difícil venta. Ben, entón, agora mesmo este home xa se ve que vai centrar o seu discurso sobre o que el acha que é gallego normativo. Como xa teño comentado noutros vídeos, galegos normativos son todos porque teñen norma, normativo é que ten norma, mas querese referir este home ao galego autonómico ou galego que temos a obriga de leccionar nas escolas e que é utilizado polas institucións, etc, etc, etc. Ben, este galego é do que está a falar e titulou un produto de difícil venta. Isto quere dicer que está a comparar a lingua cun produto. Ben, isto así, no primeiro momento, pode soar bastante mal, non? Porque como pode ser unha lingua un produto, non? Por que debemos vender lingua ou por que queremos vender lingua, se ese é o caso? Son unhas preguntas, unhas reflexións que estou a facer aquí, que podemos todos pensar, e mesmo podedes comentar, que para iso está a zona dos comentarios. Non é só que eu este soltando este rollo, senón que preciso de o que chaman os ingleses feedback, non? Que exista unha persoa ao outro lado que me diga que opina disto. Ben, entón, logo de ver este título, que claramente remete a termos económicos, aquí o señor Ferro comeza o discurso, digamos, falándonos de que o galego é visto por algúns pais e máis como algo inútil, como unha lingua inútil que non ten utilidade de futuro para os seus fillos. Isto é unha realidade, de aí a ruptura interxeracional que teño comentado xa noutro dos vídeos, e podemos dizer que esa é a primeira causa pola que o galego está a desaparecer. Ben, aponta moi ben aquí o señor Ferro a este grande problema, que os pais non queiran transmitir a lingua aos seus fillos. Logo, acompaña isto da idea de que o galego só serve para se comunicar dentro da Galiza. Claro, esa idea que teñen algúns pais. E por qué? De que ven esta idea?
Esta idea ven duns señores que teñen a norma autonómica agora mesmo que se dedicaron a difundir a idea de que o galego é a lingua que se fala só dentro deste territorio e fora, pois, son outras linguas. A separación entre o galego e as súas variantes, portugués chamada na parte sul de Portugal, portugués do Brasil, ou a quen lle chama brasileiro, aí tendes para todos os gostos, pois estas serían linguas aparte, e o galego sería unha lingua aparte. Isto foi a idea que tiveron magnífica na Real Academia Galega, esta separación, e o Instituto da Lingua Galega. Para que serve isto? Pois en termos económicos, pois sería como quen di un beneficio para eles, non? Sería un beneficio para a institución que ten os poderes de mandar o que se fai e non se fai, a receber as subvencións, etc, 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 etc. Fora disso, quais son os beneficios reais para todo o pobo galego? Fora de amantes, digamos, da escrita do Resurximento, que está baseada no castellano, como xa teño comentado, e o galego escrito en castellano non serve para nada máis que para sermos asimilados dentro do castellano, que é a lingua que cada vez predomina máis e que está a sustituir a nosa. Entón, non pode ser que tú críes a idea de que o galego é unha lingua só falada aquí e que non ten saída fora daqui, que xa non se fala e, por tanto, non tes comunicación, non tes nada, que con outros, iso é un erro grandísimo. É un erro estratégico grandísimo. Caíron nel e ainda non se enteraran a estas horas, ou se enteraron non queren rectificalo, que é pior mesmo. Non saber recoñecer os erros e mudar estrategias cando o importante é a lingua e non, pois, a cadeira de cada un, pois aí está o noso problema, non? Que vos ia comentar eu, sí. Pois aí temos a idea de negocio, a idea económica de lingua, a idea de que o galego pode tracer algún tipo de beneficio, xa que non é só para se comunicar dentro daqui, que xa sería un beneficio, porque entre nós utilizamos o galego, comunicámonos con el, é a nosa lingua, por tanto, é beneficioso para todos nós, é benéfico porque é a ferramenta coa que traballamos algúns, é unha ferramenta que nos permite informar, levar información dun lado para outro, como cualquier lingua. Todas as linguas son iguais nese sentido, son ferramentas de comunicación e, por tanto, tamén son ferramentas económicas no sentido en que permiten gañar diñeiro con elas. Se non comunicas, se non és capaz de te comunicar, non podes tirar proveito diso e, por tanto, se non podes vender o teu produto ou que queres vender ou precisas vender, pois non terás ese beneficio económico e, por tanto, terás máis dificultades para sobreviver. Ben, dito isto, hai certos pais que teñen este preconceito, o preconceito do galego ser unha lingua inútil porque só se fala na Galiza, cual, como xa vos estou comentando, vería sendo falso, entendendo o galego como unha variedade máis de todo o romance occidental ou atlántico, que é o mesmo que dicía Ricardo Carballo Calero, entre moitos outros intelectuais. Entón, fora disto, fora de que o galego só servise para se comunicar aquí, que é positivo para se comunicar fora, correcto, moi ben, mas o primeiro é pensar que é útil para nos comunicarmos aquí. Non podemos esquecer iso, é a nosa lingua, e é a nosa variedade específica, o chamado galego, hai quen lle chama galego ou hai quen lle chama portugués da Galiza ou hai quen lle chame, pois, o que queira ser, indiferentemente da nomenclatura do nome, é a nosa lingua, é a nosa variante lingüística dentro deste romance e temos de cuidar dela, temos de utilizala para que non desapareza, para que non morra, aínda que há quen non gosta de utilizar estes termos de morte, porque as linguas non son seres vivos exactamente, que son, pois, outras cousas, son ferramentas que temos os seres vivos, non as linguas que lle chama o latín lingua morta, con ese sentido de que xa deixou de ser unha lingua vehicular e de uso común e desapareceu realmente, pois, salvo en ocasións contadas, litúrxicas ou o que for, pois está desaparecida. Pois non queremos que iso aconteza co galego, a única forma é utilizarmos o galego e querer manter a nosa lingua. Por tanto, aquí temos esa idea, ese preconceito dos pais arredor do galego, non?
por que falarmos galego se xa temos o castellano que se fala en non sei cantos sitios por non sei canta xente, etcétera, etcétera, etcétera. Para que serve o galego entón? Estamos a perder o tempo. Non, o galego fálase fora daqui, só que se chama de portugués, fora. Entón, que é esa tontería? Se o castellano se fala fora de España, pois o galego farase fora da Galiza. Non vexo o problema. E é unha cousa boa que ten o galego que non teñen outras linguas, como pode ser o catalán falase na Cataluña, e é super respeitável e deberían defendelo, igual que nós debemos defender o galego, e é o que están a facer. Teñen máis amor pola súa lingua que moitos dos que por aquí temos a respecto do galego. Ui, desculpade que teño un amigo aquí, peludo, que me viu fazer unha visita. E entón, o que estaba a comentar, a utilidade da lingua para se comunicar tanto nacional como extranacional ou internacionalmente. É útil, en todo caso, a lingua. Non só porque se fale con máis ou menos número de persoas, ten unha utilidade maior, non é que sexa unha maior utilidade, senón que ten as súas vantaxes, digamos, que che permiten unha comunicación aparte de coa xente de aquí, pois con outra xente de fora. E iso é positivo. Temos que aproveitar este recurso, esta posibilidade que temos nós, e manter esta comunicación, entender que a nosa lingua non é unha lingua que só que este cerrada nestas fronteiras, como dicía Castelao, non, que sobrepasa as fronteiras a lingua galega. As linguas sobrepasan fronteiras. Ben, fora disto que comenta o señor arredor destes preconceitos de certos pais, isto de alguma forma inspiro a decir, pois, por que non aprendermos entón inglés ou francés ou outras linguas, non? Se ao final, se iso permite comunicarnos con máis xente, por que non aprender outras linguas que haxa máis falantes? O termo, estamos seguido a darlle voltas ao asunto de maior número de falantes. É ridículo, como estou a comentar, é ridículo. E entón, pois aquí, pois os que comentan en primeiro lugar isto é o caso dos pais que non lles ensinan galego porque consideran que non é o suficientemente bon ou que non ten saída ou vai ti saber que, porque 80% deles non van sair da Galiza na súa vida, quero dizer, poden sair, mas logo van voltar e van viver aquí, e, por tanto, as outras linguas van ser irrelevantes para eles. Moi ben, está ben saber linguas, mas hai que ser un pouco realistas, saber que non todo o mundo vai ir fora a traballar no estranxeiro, nem vai traballar utilizando esas linguas, nem nada. Entón, o primeiro é aprendermos a falar ben a nosa lingua e logo xa virán as demais. É aprendido mellor a primeira, aprendidas mellor as outras. Ben, logo aquí, o seguinte que comenta, fai como unha distinción entre idioma propio, que sería pois a idea isolacionista do galego, o galego como algo separado fora, e unha idea de idioma de todos, ese máis relacionado coa norma reintegracionista, non como el idioma que é daqui é idioma que tamén é de fora. E entón, dentro desa parte de idioma propio, digamos, aquí produces unha especie de ataque ao nacionalismo que fai este home, e entón anuncia unha especie de, segundo as súas palabras, defensa a ultranza da lingua por certos sectores, non dir directamente nacionalismo neste lugar, mas está a deixalo caer así indirectamente como pois iso, como quen lle deita unha morrada, como dicía meu avó na cara, a alguén, non? E entón, logo, a partir de aí, salta con máis preconceitos, fala do de lingua asociada ao rural, galego como lingua rural, como lingua pobre, como lingua que non quere ninguén, porque mesmo os vellos non quererían a súa lingua e preferirían ensinarlle o castellano aos seus fillos, aos seus netos, perdón, e aos seus fillos tamén, claro, antes de de ensinarlles o galego por esa idea de lingua utilidade da lingua. Ben, logo disto, de mostrar estes preconceitos diversos e varios, pois o autor fala dese suposto idioma de todos, non? Que sería a lingua escrita dun modo reintegrado a respecto do resto do romance, e di que iso, deixo ben claro, non é nacionalista.
Entón aquí xa vemos novamente ese incitar o nacionalismo meténdose con el, en plan, o reintegracionismo non é nacionalista porque é neutral, é neutral, non é nacionalista. É bon, é positivo porque é neutral. O que nacionalista é mau, iso é outro preconceito. Os nacionalistas galegos son maus e o outro é neutral, o outro é bon, non? Pode haber que sexan nacionalistas españois, mas iso é neutral, iso é bon. Os nacionalistas galegos son o perigo de todo o mundo. Ben. Logo, estaría a idea de que o nacionalismo, o reintegracionismo é pragmatismo, desenvolvimento social, emerxencia cultural. Parece ser que o reintegracionismo nos vai salvar de todos os males. Que nen ben é así, mas el ten esa idea. E seguramente haxa máis xente como el que teñan esa mesma idea. Logo, comenta que a norma actual do galego, a autonómica, nos leva á castellanización do galego, que nos meteu nese camiño e que está até agora hoxe en día. Co cual, pois, concorda moitísima xente. Imensa xente. Desde o reintegracionismo, moitísima xente. Entón, aí, mesmo eu lle podería dar a razón porque é o que opino. Por diversas razóns, por escollas lexicais, por non preferenciar estruturas sintácticas realmente galegas, como o galego é un todo vale, tira para diante e nada máis, etcétera, etcétera. Non me vou parar con iso porque quero seguir analizando este artigo. Logo, a ver, sí. Logo, aquí, há outro preconceito máis, que sería o relacionado con a norma da Real Academia Galega. Non é o que se fala en diversos lugares, Viveiro, Rianxo, non sei que, non sei canto. Vamos ver, unha norma tenta representar unha lingua. Unha lingua está chea de imensas variedades dialectais. É imposible que unha norma consiga representar todas as variedades dialectais que há nunha lingua. É imposible. Tanto para esta norma da Real Academia Galega como para a norma reintegracionista, como para todas. Dizer iso é unha barbaridade. Entón, non existe, non podemos crear infinitas normas para cada unha dos concellos ou para cada unha das zonas. Iso é unha animalada, é unha ridiculez. Entón, aquí cagou neste argumento que non fai sentido ningún. Non fai sentido. Ademais, pois, aí está a facer tamén unha relación entre fala e entre escrita, que non há unha relación tan directa, non? E que é máis alta esa coincidencia, podemos dicer, iso aparecía por aquí en algún documento, de que hai unha correlación entre o que se escreve e o que se fala máis alta en certas linguas, unha delas o castellano. Entón, esa idea de que no galego debemos escrever o máis parecido á fala e todo isto, é un conto que non vai en ningún lugar, que non fai sentido. Iso sería levarnos novamente polo camiño do castellano, e iso é o que consagrou a norma da Real Academia Galega, preferenciando sempre certas cousas, como pode ser, eu que sei, pois utilizar Z en vez de utilizar cedilla, que é pois a letra galega por excelencia. Se imos a documentos medievais ou se imos a documentos posteriores xa, eu que sei, mesmo século XVII, XVIII, penso que ainda había algún mapa onde aparece Betanzos, con cedilla, que sei, Vimianzo, etcétera, etcétera. Son formas típicas galegas. Que preferimos? Que un neofalante, que unha persoa que comece a falar galego, comece falando Betanzos, Mazaricos, ou queremos que fale Betanzos, Mazaricos, que vos parece máis? Que ten ese sabor? Porque a min non me sabe igual dicer Betanzos que dicer Betanzos. Vamos para Betanzos, amigos. Son variedades, son variantes, mas aínda así, há unhas que levan esa preferencia que sempre se van máis para lonxe e que se consagran e que fan que se perdan as variedades máis parecidas ou coincidentes co resto do romance, que é unha cousa que realmente é o que lle está a chamar aquí esa castellanización, tanto na fonética, que se está a preferenciar certas fonéticas, que é un conxunto de cousas, mas non me vou parar con iso agora mesmo. Vou continuar co artigo, senón este vídeo faise longuísimo e non quero que sexa moito longo. Logo, comenta o do distanciamento do galego medieval, e eu entendo que se refere á escrita,
de que perdemos esta escrita etimolóxica, perdemos gues, perdemos os xotas, etc., por culpa da norma da Real Academia Galega, que desbota estes trazos da nosa escrita tradicional, mesmo conservada até os tempos de Pondal, que mesmo utilizaba, e que posteriormente utilizaron outros autores, por unha escrita máis coincidente coa fala, que é o que comentei antes, esa tendencia, esa necesidade de, mesmo de ir aos cartéis e pon Rianxo con xota, iso non quere dicer que sexa Rianjo, porque iso é castellano. Esa letra non se pronuncia igual en galego que en castellano. E como a Real Academia Galega eliminou esa letra do noso abecedario, os pobres rapazicos agora leen o xota como se fose castellano en todas partes. E se pon Rianxo con xota, Rianxo, se queres pronunciala como se pronuncia azul, eles van pronunciar Rianjo. Por qué? Porque os intelixentes que fixeron a norma non pensaron en detalles tan interesantes como que moita xente ten os apelidos aínda con estas letras e hai moitos topónimos con estas letras. De tal modo que estamos a falar de Feixó e de Raxoi e non de Feijó ou Feijó, como din algúns, é Rajoy. Entendámonos. Igual que é Rianxo, Laxe, etc. Aínda que leven xotas e gues. Entendemos o asunto? Outro problema máis que levou este asunto de eliminación de letras e demais, que logo cría problemas a hora de entendermos como se pronuncian certos apelidos. Por exemplo, Xestal non é Gestal, é Xestal. Daí ben xesta. Se o meu colega que se apelida Xestal sabe que iso é unha xesta, como é que non sabe que o seu apelido non é Xestal en vez de Gestal? Pois iso habrá que preguntarlle aos señores da Real Academia como pode ser que acontezan estes milagres pois a través do ensino destas formas, desta normativa, non? Pois aí temos outro problema, mas non me quero entreter, que me estou entretendo. Logo, o señor Ferro comenta algo de auténtico galego ou verdadeiro idioma. Isto é unha loucura auténtica, estes termos que manexa este home é unha barbaridade. Eu non considero que por escrevermos nunha norma ou noutra deixe de ser o mesmo idioma. É a mesma lingua, son representacións distintas da mesma lingua. Que eu considere que haxa unha máis axeitada do que outra para representala, isto non quer dicer que non sexa a mesma lingua, estamos a falar da mesma lingua, ou como di este home aquí, o mesmo idioma. E por moito que se nos podamos comunicar con moitísima máis xente utilizando esta norma, iso non quere dicer que a outra que non estexa a representar o galego tamén, porque o está a facer. Entendámonos. Eu teño a miña preferencia, mas iso non quita que fale e diga o que é. Que é o que é. Da igual a norma que utilices porque é a mesma lingua. Logo, que haxa mellores ou piores formas de representala, iso xa debe estar na cabeza de cada quen entender o porqué é mellor unha forma ou outra, e que camiño debemos tomar, que aí está esta idea que leva a pairar na nosa sociedade desde há moitísimos anos, desde cando se estableceu por decretazo a norma actual prácticamente do 82 coa súa regularización nova en 2003, collendo a norma de mínimos e aceitando certas duplicidades, non? Ben, xa falei disto noutro vídeo, podes ir para atrás, botarlle un ollo se non te lembras. Ben, e logo, pois iso, a idea de que este galego, que non deixa, que é galego, reintegracionista, reintegrado, como lle queiramos chamar, galego internacional, galego, é galego, ao final. Este galego permitiría comunicarnos por escrita moitísimo máis facilmente do que coa norma actual da Real Academia Galega e entraríamos máis dentro da nosa historia lingüística, como se debería escrever na nosa lingua, facendo honra ao noso pasado xa medieval, e non, pois, o castellano que se tomou como base por descoñecimento da lingua ou por coñecimento dela con certos intereses por detrás, que nos levan ao ponto en que estamos agora, que son sobre todo intereses de tipo político, e con intereses de asimilación lingüística, etc., ou por veces de odio contra Portugal, que isto se pode corroborar nalgúna carta de Piñeiro, que fala de que o Instituto da Lingua Galega odian o portugués, que son antiportugueses, palabra literal que aparece nas cartas
do señor Ramón Piñeiro. Botade un ollo se queredes as cartas e poderedes velo que non estou a inventar nada. Ben, e acabo este asunto, esta pequena análise deste artigo, co último que comenta o señor Ferro. Futuro, mudar ou morrer, resumiría eu en breves palabras. Que quere dizer isto? O galego leva unha tendencia a desaparecer e as institucións máis capaces e con máis poder dentro da normativización non están a facer nada. Mesmo dentro da normalización habería que ver até que ponto e como, porque non vou entrar en cousas que me teñen comentado, mas habería moitas cousas que mudar por aí detrás. Entón, o que está a comentar aquí o señor Ferro é futuro, mudar ou morrer. Entón, é dicer, mantemos esta tendencia a non facer nada e a ver se algo se soluciona por sí, só, ou facemos mudanzas, tentamos cousas novas, abrimos novas posibilidades, facemos xa dunha vez por todas legal esta norma reintegrada e darlle a posibilidade a xente para escoller, que é o que entende que é mellor, ou que lle vai ser máis útil, se o prefiren eles, etc, etc. Porque ao final, lingua é utilidade. A lingua é unha ferramenta, e é unha ferramenta que ten unha utilidade. A súa utilidade primeira é comunicarse. Consiste en enviar información dun lugar para outro, dunha persoa para outra, transmitir información. Por tanto, é unha ferramenta de comunicación en primeiro lugar. Se hai persoas que achan que a norma reintegracionista lle vai dar unha utilidade que lle quitou a norma da Real Academia Galega e do ILGA, por que non lles vamos permitir a esas persoas que utilicen esa norma? Digo eu, porque leva sendo utilizada desde aquela, desde que se impuxo que se impuxo. Non se deixou de utilizar por iso, só que non se ensinou nas escolas, nen se utiliza nos media, etc, etc. E, por tanto, está como invisibilizada ou, pois, sábese menos dela. Entón, aquí deixo este vídeo, aquí deixo estas reflexións, e vos diredes que opinades do artigo deste señor, que tendes aí abaixo a ligazón, e que opinades do que vos acabo de comentar. E nada máis, que teñades un bon día, e grande abrazo a todos desde aquí,